El de la artesanía es uno de los sectores que más está sufriendo las consecuencias de la crisis sanitaria, especialmente por la cancelación de ferias y mercados. Es cierto que las ferias no son donde más venden, pero sí su mejor escaparate, la ventana a través de la cual mostrar su trabajo. En el caso de Mercedes, el 90% de sus ventas depende de ferias y mercados tradicionales y desde el 14 de marzo ha visto como le han cancelado unas 30 y de momento no tiene ninguna en la. agenda en todo o verano. esta crisis perdemoslo todo, porque o noso sector é o último que se incorpora. Non hai feiras, non hai exposicións, a xente inda casaxa, no momento en casaxa a xente non vai a ir a eles porque ten medo, está pendiente despois non poden tocar as prendas, non poden manosear as cousas que os galegos estamos moi acostumbrados a tocar todo para pa comprobar o material que ten ou, ou a calidad que ten. entonces como non se vai a poder fagar eu supoño que a xente non acudirá tanto como vai acudir, como acudía antes. E despois que non hai cuartos, claro está. Así que non podía quedarse quieta e buscou unha alternativa. Ahora confecciona mascarillas, eso sí, sin renunciar a sú estilo. Enfoquei nas ácio tradicional, Eu eh, un, un, miñas as telas que que están máis enfocadas hasta tradicional, pois os gaiteiros, os pañuelos, entonces enfoquei hacia eso. Oxe, moita xente non se está vestindo, pero toda a xente que pertenece ao tradicional, pois reconoza as telas do tradicional, e gusta lle levar algo, bueno, pois o día que me vista, como isto vai a ser pa largo, por o menos coller unha, unha mascarilla de tradicional, despois que como son lavables, elevan un filtro de seguridade, pois a xente, claro, tamén as utiliza máis veces que utiliza unha, unha mascarilla quirúrgica. Cose dos modelos, las anatómicas e las quirúrgicas, e en ambas pone el máximo cuidado. O normal sería utilizar un filtro distes de TNT, que é o que nos exigen de 65. Eu utilizo sempre dous, para máis seguridade. Es pois que as que utilizo son algodón por fora, por a parte da fora é algodón, e por a parte da de dentro é algodón. Es pois, se si alguén quere, ainda se lle pode meter un filtro extra, que sería pues, un tipo así, Que eso, ni nada más estúpido.